Imos ca información deportiva. Grandes resultados dos atletas da comarca no Campeonato de Galicia Máster. Deportistas do atletismo Barbanza e del Canario regresaron con 7 metais. A competición de atletismo arrancou neste 2026 e o fixo con moi bons resultados para os deportistas da comarca. A pasada fin de semana celebrouse en Ourense o Campeonato de Galicia Máster de pista cuberta, onde Manuel Paredes rematou terceiro nos 3000 metros lisos na categoría M55. O objetivo era subir ao podio e si conseguino, quedei na terceira posición. Peor tempo que o ano pasado, porque a verdad que o tempo vemos todos como está, entrenamentos de calidad, pois todavía non podemos conseguir ningún. Chove, vento, entonces eso, poñerse a facer series con este tempo, pois é casi imposible. Pero bueno, o reto ahora xa está posto na seguinte, que é no mes de marzo, que é o 5K de Madrid, o Movistar, que vou repetir como ano pasado, e logo xa o objetivo deste semestre pois é ir en abril a Mérida e facer o Campeonato de España de medio maratón. Paredes pechou o 2025 como o seu mellor ano deportivamente falando e agarda repetir o mesmo camiño e firmar mellores marcas. A ver, se o tempo cambia, pois penso que se vai lograr outra vez. O objetivo é baixar de 1:25 na media maratón e penso que sí, encontrome con ganas de baixar esa marca. Eso supondría pois, estar nos 5 ou 10 primeiros a nivel nacional. Quedei octavo o ano pasado en Polensa, Mallorca, e a ver se adiantamos algunha posición máis. Clara Millares, del Canario, firmou un gran campeonato e regresou con 3 ouros colgados na categoría F40. En 3 probas, este ano fixeron as probas combinadas ao día seguinte do individual e participei no 200 e nos 400 o sábado na proba individual, mellorín as marcas persoais nas dúas, que era o meu objetivo, e conseguín os 2 ouros tamén. Entonces nada mal, e despois ao día seguinte debutei nas combinadas, que era aí unha espiniña que tiña aí cravada que quería facer, foron 5 probas, vallas, altura, lanzamento de peso, longitude e 800 metros. Bueno, moi ben, porque o meu objetivo era mellorar as marcas tamén, e mellorín todas as marcas que tiña, agas as vallas, que fora a primeira vez que as fixen, e o lanzamento de peso, que o teño aínda aí xustiño. E non só mellorou longitude, altura e 800, senón que se fixo coa medalla de ouro e conseguiu a mínima para estar no Campeonato de España, que se celebra en Antequera, en Málaga, o 7 e 8 de marzo. En principio, esa é a seguinte proba que teño. Estou a agradecerlle ao Concello que podo usar a pista cuberta o módulo para poder entrenar e chegar nas mellores condicións, e o meu objetivo é polo menos volver a mellorar as marcas que xa mellorei agora, que estamos aí, e eu penso que aínda un pouquiño máis aínda as podo mellorar. Mesmo objetivo que ten proposto para este 2026. Israel Benítez participou nos 1500 M45 e conseguiu o mellor tempo. Genial. Sí, fue la carrera más lenta de los últimos 10 años y tuve suerte por eso. Porque la marca que tengo yo es bastante justita para optar la medalla. Lo que pasa es que no vinieron los buenos y dejaron opciones al resto de los mortales. Y ahora preparando el 12 de abril el Campeonato Gallego de la Milla y para ser una buena marca. Ten as súas metas marcadas para esta temporada que pasan por mejorar las marcas, y si se mejoran marcas y hay suerte y no vienen los buenos, pues hay opciones, si no, no. Teresa Cima de Vila debutou e competiu por primeira vez neste Campeonato de Galicia de Atletismo, sendo a mellor nas 2 disciplinas nas que participou. Estrenome. É a primeira vez que corro en pista curta e presenteime ao 1500 e 800, no cal acadei os ouros nas 2 probas, e feliz e contenta. E afronta a temporada cunha idea en mente, mellorar, algo no que tamén se enfoca en cada adestramento. E José Santamaría, do atletismo Barbanza, foi segundo nos 60 metros lisos da categoría M75.